Salvamento Marítimo rescata un pesqueiro que quedou á valga a máis de 3,5 millas da costa de Muros. A bordo desa embarcación ían 4 mariñeiros que resultaron todos ilesos. Que tras saúdos 12 anos de cadea pero acusado de matar unha muller a golpes nunha casa de Estribela, en Pontevedra. Os feitos remóntanse o 22 de maio de 2023. A vítima de 33 anos vivía coa súa parella nunha vivenda ocupada da rúa Cunchidos. Ademais da pena de prisión, o home terá que pagar unha indemnización de 90.000 euros ao compañeiro sentimental da vítima e de case 50.000 á súa nai. A estación de tratamento de auga potable que abastece o Salnés contará cun novo sistema de bombeo alimentado por unha planta fotovoltaica. Vaise instalar na contorna de Pontearnelas, nuns terreos que vai adquirir a Mancomunidade do Salnés. Esta actuación está presupostada en preto de 860.000 euros. A metade será financiada cunha achega da Xunta. Pontevedra liderou en outubro o ranking de destinos turísticos galegos. Así o confirmou xa a Deputación, que apuntou que a provincia rexistrou a maior ocupación e o maior número de persoas visitantes de todo o territorio. Ademais, os datos do Instituto Nacional de Estatística confirman que o turismo estranxeiro segue a medrar na provincia, cun 6% máis de visitantes que en outubro de 2023. Este sábado, noite aberta en Boiro. 32 establecementos participan este ano nesta iniciativa que ofrece importantes descontos. Haberá tamén animación de rúa, sorteos, agasallos e un chocolate con churros pros 600 primeiros tickets de compra que se entreguen na carpa da AVE. Todo nunha fin de semana moi animada para as vendas ou coincidir tamén co Black Friday. A Pobra será un dos primeiros concellos do Barbanza en estrear o Nadal. Este sábado terá lugar o acto de acendido do alumeado na Praza Segundo Durán, xunto coa inauguración do Belén e un concerto. Nas novas hoxe tamén lles contaremos a programación que deseñaron noutros concellos, como é o caso de Pontevedra ou Poio. E completamos portada coa gala solidaria de Cáritas Arousa. Vaise celebrar este domingo a partir das 7 da tarde no auditorio da cidade. O evento contará coa participación dos mozos de Arousa e tamén con distintas actuacións musicais da man de Arousa Vai, Cantos da Terra e a Escola de Danza Perla de Arousa. Ademais, ao longo do espectáculo vanse sortear varias cestas de Nadal. As entradas solidarias con Cáritas teñen un prezo de 5 euros. Vanse poñer á venda o mesmo día da gala a partir das 5 da tarde no despacho de billetes do auditorio. Deste xeito, imos comezando as novas do día. Doce anos de cadea pero acusado de matar unha muller a golpes nunha casa de Estribela, en Pontevedra. Os feitos remóntanse o 22 de maio de 2023. A víctima de 33 anos vivía coa súa parella nunha vivenda ocupada da rúa Cunchidos. Durante unha visita do acusado iniciouse unha discusión entre os tres ao redor das 4 da madrugada. A parella da muller marchou da casa e a pelexa continuou entre a víctima e o agora condenado, que rematou golpeando cun rolo de madeira, botellas de cristal e un paraugas a muller co propósito, segundo a sentenza, de causarlle a morte. Aínda que estaba previsto que o caso fora xulgado por un tribunal de xurado, finalmente as partes chegaron a un acordo previo polo que o acusado recoñeceu o delito de homicidio e aceptou a pena. Na condena tivose en conta o atenuante de drogadicción, xa que o homicida era consumidor de sustancias estupefacientes no momento do crime. Ademais da pena de prisión, o home terá que pagar unha indemnización de 90.000 euros ao compañeiro sentimental da víctima e de case 50.000 á súa nai. A sentenza é firme. Unha chamada á Policía Local de Rianxo alertando da existencia dun vehículo realizando manobras extrañas por diferentes rúas do centro urbano, circulando incluso por dirección contraria, mobilizou os axentes que iniciaron un operativo de busca para tratar de localizalo. Interceptárono na zona do Pazo. Despois de darlle o alto e identificar o conductor, ao parecer con signos evidentes de ter inxerido bebidas alcohólicas, realizáronlle a correspondente proba. A taxa cuadriplicaba a máxima permitida, polo que os axentes procederon a confección da correspondente denuncia por un presunto delito contra a seguridade do tráfico, polo que xa foi citado para un xuízo rápido nos xulgados de Padrón.
Salvamento Marítimo informaba esta mañá do rescate dun pesqueiro que quedou á balga a máis de 3,5 millas da costa de Muros. A bordo desa embarcación ían 4 mariñeiros, resultaron todos eles ilesos. A alerta recibida no Centro de Control de Fisterra producíase pasadas as 8 desta mañá. Ata o lugar enviouse a Salvamar Regulus, que realizou o remolcado da embarcación ata o peirao de Porto do Son. E saiban tamén que o Concello de Ribeira informa dun corte de auga mañá xoves a partir das 4 da tarde. Afectará a varios treitos da zona comprendida entre a Rotonda do Vilar, en Carreira, ata a Parroquia da Guiño. A interrupción do suministro, que durará aproximadamente 10 horas, débese ás obras de renovación da lila de abastecemento que está a executar o Concello coa fin de mellorar o servizo. Procederase a sustituir a tubaxe existente por outra de fibrocemento por unha de maior diámetro que incrementará notablemente a presión da auga da traída no domicilio. A estación de tratamento de auga potable que abastece o Salnés contará cun novo sistema de bombeo alimentado por unha planta fotovoltaica. Vaise instalar na contorna de Ponte Arnelas, nos terreos que vai adquirir a Mancomunidade do Salnés. Esta actuación está presupostada en preto de 860.000 euros. A metade será financiado cunha achega da Xunta de Galicia. A Mancomunidade do Salnés lidera o proxecto de creación dun novo sistema de bombeo para a etapa de Trebiscoso alimentado por unha planta fotovoltaica. Vaise instalar na contorna de Ponte Arnelas, no termo municipal de Vilanova. Trátase dun proxecto estratéxico para os 9 concellos da comarca. Somos unha comarca turística, unha comarca moi importante nun sector económico moi importante, en moitos sectores, pero no turismo tamén. Estamos falando de que somos 110.000 habitantes, pero en Pico nos poñemos en 300.000 habitantes. E hai que abastecer a auga precisamente pois a toda unha comarca con toda unha potencia sobre o turismo que temos aquí. A planta fotovoltaica será 6 veces esta instalada na propia estación de tratamento de auga potable de Trebiscoso. Estamos falando dunha planta de 600 kilovatios, 650 kilovatios, son 6 veces máis que esta planta que temos aquí. Estamos falando de que vai unha zona de bombeo, unha bomba de bombeo e vai estar alimentada por enerxía solar. O proxecto está orzamentado en case 860.000 euros. A metade provén dunha achega da Xunta incluída nunha partida global do Fondo de Cooperación Local de case 8,5 millóns de euros destinados a case unha vintena de proxectos, entre eles este do Salnés. Estaba claro que tiña que sair adiante por moitos motivos, non? En primeiro lugar porque recollía todas e cada unha das características desta convocatoria. Tentábamos axudar na financiación de proxectos que foran especiais, que foran proxectos que significaran que tiveran unha implicación máis aló da fronteira dun propio concello, que implicara beneficios, lóxicamente, para todos os veciños e que preservara o medio ambiente, en definitiva, unha serie de obxectivos que este proxecto en concreto podolles asegurar que cumplía todos e cada un deles. A planta fotovoltaica deberá estar rematada ao longo de 2025. Nestes momentos, a Mancomunidade está a traballar na compra dos terreos precisos para a súa instalación. Estamos traballando precisamente para a compra de terrenos. De feito, hai unha partida de 150.000 euros para a adquisición de terrenos, un remate de adquisición de terrenos e inmediatamente xa a planta fotovoltaica. Sobre a ampliación desta etapa, o presidente comarcal indicou que nestes momentos estáse a traballar na redacción do anteproxecto. Avanzou que no primeiro trimestre de 2025 haberá avances significativos. Comisións Obreiras lamenta o peche do asilo de Cambados. O sindicato acusa as administracións dunha inacción que apuntan suporá a perda de 70 prazas residenciais e 30 postos de traballo. Consideran que Concello, Deputación de Pontevedra e Xunta foron incapaces de sentar para atopar unha solución a este problema social, pero sobre todo apuntan á Consellería de Política Social. Falan de absoluta inhibición deste departamento que ten competencias directas na materia. Comisións Obreiras explica que dende a súa organización intentaron atopar unha saída á situación e que mesmo solicitaron reunións coas diferentes administracións, pero tan só recibiron resposta do Concello de Cambados. Agora que o peche da residencia é unha realidade, o sindicato exixe a construción dunha residencia pública na comarca para dar resposta, din, ás necesidades dos seus máis de 100.000 habitantes. Bueno, Boiro converterase esta fin de semana no epicentro do comercio do Barbanza ao facer coincidir o Black Friday cunha nova edición da Noite Aberta. Logo da publicidade, máis datos.
Trátase dunha práctica tradicional moi arraigada en toda Galicia. Falamos da destilación de augardentes, un proceso que apenas variou ao longo da historia e que moitas adegas encara estes días a súa recta final. É o caso de Pazo Señoráns, en Meis. Alí, para a elaboración dos seus augardentes, empregan o bagazo de uva albariña, sempre baixo a garantía e os parámetros de calidade do Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. Adentrarse nesta adega é como unha viaxe ao pasado. O destilado de augardentes é unha práctica moi arraigada en todo o territorio, manténdose fiel ao método tradicional. É o caso de Pazo Señoráns. Nesta adega meisina levan anos elaborando augardentes a base do bagazo dos seus viñedos, só con uva albariña. Os nosos destilados son tamén 100% materia prima albariño. Entón partimos dunha materia prima de alta calidade. É importantísimo tamén a conservación desa materia prima para ter un bo destilado, vale? Entón, para nós é igual de importante a calidade de materia prima como a calidade da conservación. E a destilación é importante que se faga o antes posible para evitar malos olores difíciles de rectificar, vale? Como sería unha volátil, se tardas moito en facer a destilación. Por iso en Pazo Señoráns están xa encarando a recta final do destilado. Aquí trabállase a pleno rendemento seguindo o proceso tradicional, defendendo que se algo funciona dende hai séculos non precisa cambiar. Unha maneira de pôr en valor, xa vedes que os custos e o método é tedioso, lungo, sobre todo moi costoso, pero o resultado é moitísimo mellor e tamén é un tema de respetar a nosa cultura, a nosa identidade propia e pôr en valor as cousas que xa tiñamos e que xa facíamos ben. Os augardentes que aquí se elaboran contan co selo do Consello Regulador de Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia. O Consello Regulador ten que comprobar fundamentalmente a orixe do bagazo, que é un bagazo producido en Galicia, das variedades que se producen nos Consellos Reguladores de Viños de Galicia, e despois controlar todo o proceso, non? Hasta o final, hasta que ese augardiente está embotellado e se comercializa. Dende o Consello Regulador aconsellan ao consumidor que teña en conta sempre o etiquetado destes produtos como garantía da súa trazabilidade e calidade. Cambiamos de asunto. A Cooperativa de Armadores de Santuxía de Ribeiro organizou unha xornada divulgativa sobre a pesca no IES número 1. Ademais de charlas sobre o sector profesional, desenvolveuse un concurso de preguntas sobre pesca e nutrición e unha degustación de peixe. Os alumnos de terceiro da ESO do IES número 1 de Ribeira tiveron a ocasión de mergullarse no mundo da pesca grazas á xornada divulgativa organizada pola Cooperativa de Armadores Santuxía. Representantes da entidade explicaron aos nenos os moitos cambios que ten experimentado o sector nos últimos anos, converténdose nunha profesión de futuro. É unha xornada sobre todo divulgativa para traer a xente nova do pobo que coñeza un pouquiño o sector, en que consiste a pesca, en que consiste a comercialización, expoñerlle os problemas e as ventaxas que ten o sector, en que se pode mellorar, en que temos que conseguir facer para tratar de solucionar os problemas deste sector. Un deles é a falta de relevo xeracional, entonces é moi importante a educación desde edades tempranas para que a xente sepa que a pesca non é unha actividade bella nin que non teña futuro. Entonces temos que traer a xente ao instituto, explicarles como é, deso se tratan as xornadas. Rematado o encontro cos armadores, os alumnos participaron nun concurso de preguntas sobre pesca e nutrición. Clausuraron as xornadas cunha degustación de peixe para tentar así fomentar o consumo de produtos pesqueiros entre a mocidade. Pois tamén vai haber unha charla onde se enfoca o tema de nutrición e a importancia tamén que ten o peixe na alimentación da xente. Bueno, intentar fomentar un pouquiño, non? Que se suba o consumo de peixe en estas novas xeracións e que vayan tendo esa información que consideramos que é importante. E, bueno, basicamente eso, somos un Ribeira, un pueblo que vive da pesca e que esta xente conozca os entresijos desta actividade, basicamente. Tras esta xornada, o alumnado participante elaborará unha reportaxe coas entrevistas realizadas aos profesionais, que serán publicadas nas redes sociais da cooperativa. Os mellores traballos terán premio.
Pontevedra liderou en outubro o ranking de destinos turísticos galegos. Así o confirmou hoxe a Deputación, que apuntou que a provincia rexistrou a maior ocupación e o maior número de persoas visitantes de todo o territorio. Ademais, os datos do Instituto Nacional de Estatística confirman que o turismo estranxeiro segue a medrar na provincia cun 6% máis de visitantes que en outubro de 2023. Así, en outubro, Pontevedra recibiu 32,5% dos visitantes que acudiron a Galicia. Deles, os 65% procedían de outros puntos do Estado. Ademais, a ocupación foi de máis do 44%, superando a rexistrada en outubro de 2023. No que respecta ao mes de novembro, a Oficina de Turismo Rías Baixas recibiu ata hoxe preto de 400 visitantes, na súa maioría chegados do territorio español, principalmente de Madrid e Barcelona. En canto aos estranxeiros, un 29% chegan na súa maioría dende os Estados Unidos, Francia, Portugal e a Argentina. Tamén se rexistrou un incremento dos peregrinos nos camiños cara a Compostela que atravesan a provincia. Superáronse os 3.300, un 25% máis. Había máis percorrida o camiño portugués, seguida do portugués pola costa, a Vía da Prata e o camiño de inverno. A calidade turística é o principal sinal de identidade da Mancomunidade Barbanza Arousa, que onde entregou os distintivos SICTED a medio cento de empresas. A gala do turismo, celebrada no Auditorio de Ribeira, serviu para recoñecer a aposta pola excelencia de varios axentes turísticos que operan na comarca. Un total de 49 empresas do Barbanza recibiron o distintivo do Sistema Integral de Calidade Turística en Destino que concede o Ministerio de Industria e Turismo. A entrega deste recoñecemento tivo lugar nunha gala organizada pola Mancomunidade Barbanza Arousa, entidade encargada de impulsar a obtención deste selo de calidade entre os axentes turísticos da Bisbarra. Entre os galardoados, 33 empresas renovaban o distintivo, mentres que 16 o obtiñan por primeira vez, en recoñecemento á súa aposta por ofrecer a máxima calidade aos visitantes. Gustaríame tamén, como presidente da Mancomunidade, felicitar a todas as entidades e, sobre todo, as empresas que hoxe reciben este distintivo de calidade SICTED por eses servizos turísticos. 19 deles estrean este diploma e 33 renovan ese certificado. E hoxe, nesta gala, estamos celebrando o esforzo, a dedicación e o traballo que fan as persoas, que facedes os propios empresarios da Barbanza Arousa, que se consolide como un destino e unha referencia de innovación e de sostibilidade. Ademais, as autoridades locais e comarcais asistiron á gala representantes de outras administracións. O delegado do Goberno en Galicia, o director xeral de Turismo da Xunta e o vicepresidente da Deputación da Coruña quixeron apoiar coa súa presenza o esforzo das pequenas empresas do Barbanza por un turismo moderno, accesible e respetuoso co medio ambiente. O Goberno, con estrategias coordinadas, coa colaboración das empresas e dos concellos e con inversións e resultados palpables como esas 49 empresas distinguidas co diploma SICTED, transforma o Barbanza nun paraíso sostible, rendible e que asegura o porvir da súa poboación. Vides vos incorporar a eses 18 destinos SICTED que xa temos na comunidade galega, no que están representados 300 institucións e máis de 1.000 empresarios. Formades parte xa desa familia da calidade, de un destino que este ano vai recibir máis de 7 millóns de visitantes e superar a cifra de 500.000 peregrinos. Sustentabilidade con letras mayúsculas, pero realmente poñendo un punto no que hai que facer para respetar o planeta, alongar a temporada, que me parece fundamental. Creo que temos todos os ingredientes para ter unha temporada longa e aproveitar mellor este negocio, esta actividade. E logo falaba tamén, falaba de excepcionalización e falaba tamén da rendabilidade. A gala, conducida polo rianxeiro Duarte Galván, rematou cunha degustación enogastronómica con viños da bodega Entre os Ríos e a cociña de Miguel Mosteiro. Boiro converterase esta fin de semana no epicentro do comercio do Barbanza ao facer coincidir o Black Friday cunha edición especial da Noite Aberta. Os 32 establecementos participantes ofrecerán interesantes descontos. Haberá tamén animación de rúa, sorteos, agasallos.
Máis de 30 comercios participarán na noite aberta de inverno que poñen en marcha a AVE e o Concello de Boiro, aínda que os descontos que ofrecerán durante toda a fin de semana, coincidindo tamén co Black Friday, serán os principais atractivos para os clientes. O sábado haberá tamén unha serie de actividades paralelas, como sorteos, agasallos, música e animación para os máis pequenos. Por parte da asociación, nós vamos a sortear 3 vales de 100 euros entre os tickets que subades a nosa plataforma, que ademais de acumular puntos, pois entrades en eses 3 sorteos de 100 euros. Valen os tickets do venres e do sábado. E como colofón, vamos a poñer o sábado o de 5:30 a 9:30 na calle peatonal unha gran chocolatada. Toda a xente que trae os tickets do viernes e do sábado, que sean maiores de 10 euros, pois pasan por unha jaima que vai ter ali a AVE e vai a levar un chocolate con churros gratis. Temos os encargados máis de 600, así que anímovos a que fagades as compras en Boiro e que disfrutedes dun chocolate quente con churros. Os 300 primeiros tickets entregados terán dobre premio, posto que se lles obsequiará tamén cunha bolsa de algodón da AVE. O Concello colaborará coa iniciativa comercial procedendo a acender parte do alumeado de Nadal nas rúas comerciais e con varias actividades de animación. Vamos a aproveitar tamén dentro do Concello pois para o encendido das luces de Nadal, como facemos todos os anos coincidindo con as actividades do AVE, e como vencía o presidente, pues vamos a ter un espectáculo de música infantil para crianzas de máis de 3 anos que, bueno, se titula Cantamos con Luis, animación de rúa. En caso de chuvia, as actividades desenvolveránse no espazo multiusos do mercado. Ademais, o Concello, a noite aberta, conta tamén co financiamento da Xunta de Galicia. A Pobra será un dos primeiros concellos do Barbanza en estrear o Nadal. Este sábado terá lugar o acto de acendido do alumeado na Praza Segundo Durán, xunto coa inauguración do Belén e un concerto. A Pobra acenderá este sábado o seu Nadal. Farao a partir das 6:30 da tarde nun acto organizado na Praza Alcalde Segundo Durán, no que ademais da inauguración do alumeado e do Belén, ofrecerás unha chocolatada para todos os asistentes e animación musical. Sacamos a licitación toda a colocación do alumbrado navideño porque este ano incrementamos o orzamento e para iso era necesario sacar a licitación e saiu por un orzamento de adxudicación de 33.964,70 euros a empresa Iluminaciones Santiaguesas. Esperamos que lles guste a todos os veciños e veciñas, imos a chegar coas luces pois hasta as parroquias e vamos a ter algunha que outra sorpresa. O obxectivo desta inauguración máis madrugadora este Nadal que en anos anteriores é dinamizar o tecido comercial da vila, atraendo máis visitantes ás numerosas actividades programadas durante todas as festas. Ahora queremos un pouco, pois estender o horario e tamén estender o tipo de público que vai dirixido, non? Que tamén por unha parte o que se fai é que a xente disfrute, pero tamén promocionar o que son o tecido económico, non? Pois darlle, en xornada de inverno é moito máis complexo para que a xente ao mellor disfrute na rúa e da hostelería, e con un concerto, pois se pode animar moitísimo máis. A parte, é lo típico, non? É que vamos a vivir o típico Nadal. Nos na Pobra, se estamos vivindo de maneira moi intensa, con cousas diferenciadoras, como pode ser as caramiñas, este ano incrementamos o que a xente nos pide, que o alumeado, os concertos, e sí que ao mellor os concentramos en días determinados, pero sí que se van a incrementar. Pontevedra despregará máis dun cento de actividades durante o Nadal. O Concello ten preparado un programa que definiu como ilusionante. Haberá obradoiros, animación a pé de rúa, decorados, espectáculos de maxia, música e humor. Propostas que chegarán, ademais, aseguran dende o Goberno, a todos os recunchos da cidade e das parroquias. O inicio oficial vai ser o 5 de decembro, ás 7 da tarde, na Praza do Concello, terá lugar o encendido do alumeado, contando coa banda de música de Pontevedra e a agrupación Maravallada. Repetirán na programación a pista de xeo de Montero Ríos, que este ano será o dobre de grande que o ano pasado, ou as actividades especiais do mercado, destacando as badaladas para crianzas co Aninovo adiantado. Ademais, neste 2024 haberá un tren na Praza do Concello e celebrarase un concerto solidario do Conservatorio Manuel Quiroga. Será o 19 de decembro e o recadado destinarase ao Conservatorio de Utiel.
Tamén Poio ten preparada a súa programación de Nadal, unhas festas que este ano terán na película Charlie, a fábrica de chocolate, a súa inspiración. Dende o Concello explican que se trata dunha proposta ambiciosa, participativa e de calidade que repetirá algunhas das iniciativas que máis éxito tiveron o ano pasado. Así, volverán ao municipio as 7 aldeas de Nadal e a Carpa Poio Máxico, que se consolidan como lugares de encontro para veciños e visitantes. As actividades comezarán o sábado día 30 ás 6:30 da tarde na Praza do Mosteiro, nunha xornada con música, animación e moitas sorpresas e o prendido da iluminación das 7 aldeas de Nadal. A Carpa Poio Máxico volverá a estar instalada na Seca cunha ampla programación de actuacións, zona de xogos e obradoiros. Hai tamén previstas 3 actuacións centrais: Super Hits de Juan de e Beatriz, presentadores de Los Lunis, o 7 de decembro, o espectáculo de Maxia Magic Space de Pedro Volta o día 25 e os populares Canta Juego con Tallarín, un mundo mágico, o día 2 de xaneiro. Todas van ser ás 6 da tarde. Ademais, o Concello ten previsto o espectáculo itinerante Bulelandia. A programación inclúe tamén a tradicional paponelada moteira, a visita de Papá Noel e a cita cos Reis Magos, que van a estar en todas as parroquias o día 5 e o día 6 despediránse dende Poio cunha cabalgata e unha gran festa infantil na Seca. Bueno, gardas civís contra curas, e todo por unha boa causa. Apunten esta data, vai ser o día 15 de decembro, vai ser en Boiro, nun partido de fútbol benéfico cuxa recadación irá íntegramente para Cáritas. O campo municipal de Vista Alegre acollerá o vindeiro 15 de decembro ás 5 da tarde un partido de fútbol que enfrontará a curas contra gardas civís. A citas en Parangón terá un carácter solidario, xa que todo o que se recade irá en beneficio de Cáritas. Poñer parte do noso tempo, poñer parte da nosa axuda, da nosa colaboración, pois para que non só durante estas festas do Nadal, sino tamén durante o resto do ano pois podamos paliar un poquinho esta situación das persoas que sufren pois tamén esa a veces exclusión social e que están pasando por situacións delicadas. Esperamos que acuda mucha gente y lo que se pretende es recaudar el máximo dinero posible para quienes menos tienen y más necesitan. Decir que trataremos de dar un buen espectáculo y que los asistentes pasen una buena tarde. As entradas para asistir a este duelo insólito no que o espectáculo está garantido xa están á venda, cun prezo anticipado de 3 euros. O día do partido será de 5. Aínda así, existen outro tipo de fórmulas para poder colaborar coa causa. Pois hai unhas ventas anticipadas a 3 euros e despois no propio día no campo a 5, pero tamén poñemos a disposición un número de conta de Cáritas de aquí de Boiro e intentaremos poñer tamén un número de Bizum para que as persoas que estén máis familiarizadas tamén con este sistema de pago. Na presentación do encontro tamén participou o alcalde Xosé Ramón Romero, que destacou este tipo de iniciativas con carácter solidario. Eu a verdade que teño o corazón partido, non sei con quen vou a ir, se co clero ou coa Guardia Civil, xa o teño claro. A primeira parte irei co clero, a segunda parte irei ca Garda Civil. Espero que a xente se divirta e que, bueno, porque ao final os fondos van a ir moi ben destinados, como pode ser Cáritas. Entón, desde aquí facer un chamamento aos veciños e as veciñas de Boiro para que o sábado 15 de decembro asistan ás 5 da tarde ao campo de fútbol de Vista Alegre, non? O único que falta é que ese día acompañe o tempo. En iso, igual o clero xoga con ventaxa. Pois así, con este partido entre curas e gardas civís, poñemos hoxe o punto final ás novas, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas redes sociais da tele. Como sempre, graciñas por estaren aí.